Os 14 puntos de atención continuada da área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras atenderon este Nadal un total de 10.071 urxencias, unha cifra que amosa o papel central destes dispositivos de atención primaria, que do 23 de decembro ao 6 de xaneiro foron quen de dar resposta a case o dobre de urxencias que os 3 hospitais da provincia, con 5.332 atencións rexistradas ata o 5 de xaneiro. Nadal é tradicionalmente un dos períodos con maior presión asistencial, situación intensificada este ano pola coincidencia da maior expansión da gripe, o que provocou importantes incrementos na demanda, con picos moi acusados en determinados días. A nivel provincial, as xornadas con maior número de atencións foron o 4 de xaneiro e o 28 de decembro, seguidas do 25 de decembro e do 1 de xaneiro, o que evidencia que tanto as datas festivas como os días inmediatamente posteriores concentran unha elevada carga asistencial. En canto a actividade acumulada por centros, como é habitual, o PAC de Ourense foi o que rexistrou un maior volume de atencións, seguido polos PAC do Carballiño, o Barco de Valdeorras, Verín e Xinzo de Limia.